Ola de novo. Sabes que un cuarto do territorio galego pertence á nosa veciñanza? Eu son Ana e aquí falo de arquitectura, urbanismo e decoración en Galicia. E hoxe contovos máis sobre esta figura única en Europa de xestión do noso territorio. Son os montes veciñais en Mancomún, que levan no seu nome os seus protagonistas, os montes, a veciñanza e o Mancomún. Este tipo de montes cobren 670.000 hectáreas, un 30% dos montes galegos e case un cuarto do territorio enteiro de Galicia. Trátase de montes xestionados por unha comunidade, as persoas que teñen unha casa cunha chimenea con fume na aldea, as que viven ali, pero as que viven gran parte do ano. Séculos atrás, os montes foron soporte vital do sistema agrario e das familias galegas, co toxo como protagonista, que servía de abono para os cultivos, pero tamén de forraxe para o gando. A súa gran superficie serviu tamén durante moito tempo como espazo para a gandeiría, democratizándoa e permitindo que as persoas que non teñan acceso a grandes espazos de terra puidesen facer un aproveitamento conxunto do monte comunal. Nos anos 40, o franquismo impuxo forestacións forzosas que implicaban a xestión estatal do monte para uso únicamente produtivo, incompatible co complexo sistema que ata daquela estaban a levar a cabo as comunidades de montes, e isto trouxo moita fame rural galego. Non foi ata 1968 cando aparece a primeira lei sobre montes veciñais en Mancomún, que recoñecía o dereito consuetudinario. Esas normas non escritas, validadas por séculos de costume compartido que lles dan personalidade xurídica. Son indivisibles para que non se parcelen nunca, inalienables para que non se vendan ao mercado, imprescriptibles para reverter irregularidades sen límite de tempo, e inembargables, inmunes a deudas. Esta figura, a través do común, impide a explotación individual do monte e protexeo dunha sobreexplotación. Esta xestión colectiva é a que trouxo os nosos montes ata hoxe. A túa aldea ten monte en Mancomún? Comparte coas túas veciñas e ségueme en Mira de novo para mirar o territorio galego con outros ollos.